O Barbanza segue a ser un dos destinos preferidos polos turistas que veñen buscando un clima templado e o contacto coa natureza, fuxindo de grandes masificacións, algo que sen dúbida poden atopar no camping rural Ría de Arousa, situado nun paraxe incomparable, que chega ao fin da tempada de verán con balance máis que positivo. A hostalería do Barbanza pecha a tempada de verán con moi boa nota. En algún establecemento como este no que nos atopamos, o camping rural Ría de Arousa, a ocupación roldou o 75%. O ano pasado tivemos o problema dun desaloxo polo fume que viña do Porto do Son. Este ano, pois, bueno, superouse, o sea, non houve incidente ningún e, polo tanto, a xente ainda agora que está no camping, pois, está disfrutando. A nós, a climatoloxía danos un plus de bonanza en ese sentido, o sea, que a xente apura máis as vacacións. Nestes bons resultados, ademais da beleza da paisaxe e da ampla oferta de servizos e comodidades que ofrecen as instalacións, inflúe tamén a innovación constante do seu propietario, co fin de ofrecer aos clientes novas actividades como os obradoiros ou o planetario implantados este ano. O camping non ten por que ser só aloxamento. O camping ten que ser unha das actividades que che den o plus de participación dos chavales, o sea, que xoguen, que se divirtan, pois un están facendo manualidades, os outros están pois a voltas co taller de barro, outros, pois, bueno, cando solémolo facer unha vez á semana, o planetario. Dado que maioritariamente reciben turismo familiar, o comezo do curso escolar repercute tamén na baixada da ocupación, aínda que durante todo o ano rexistran un goteo constante de visitas, con ampla presenza internacional. Unha vez que chegan xa os colexios, as familias xa deixan de facer camping. Pode che vir unha parexa, podes ao mellor un fin de semana dos 12 bungalós que temos aquí, pois alquilar 6, alquilar 8, alquilar 1, o sea, depende da climatoloxía, depende pois de que se xunten 3 ou 4 amigos, 3 ou 4 familias, e dicen, bueno, pois este fin de semana vamos a Ribeira ás Dunas de Corrubedo e de paso pois estamos aloxados, en fin, compartir esas pequenas experiencias de que, inda que chova, veñen a coller setas, veñen a... En fin, que é unha das actividades, como decía antes, que invita a participación non solamente dunha parella, sino de 2 ou 3 matrimonios, e veñen e disfrutan o fin de semana. Así que xa saben, se queren realizar unha escapada, aínda están a tempo de pasar uns días na montaña con todas as comodidades que ofrecen estas amplas e modernas instalacións.